Compañeiros, compañeiras, hoxe é un día de festa. Pero quero recordar neste intre, tedesmo que permitir, os 46 traballadores que no que vai de ano perderon a vida en Galicia no seu posto de traballo. O noso compromiso é moi claro. Vamos a seguir traballando para acabar con esta lacra. Esperamos, desexamos que a posta en marcha do Instituto de Prevención de Riscos Laborais en Galicia e o Plan Estratégico en materia de prevención que deseñamos no marco do diálogo social dé os resultados que todos esperamos. Compañeiros e compañeiras, queda moito por facer, é certo, pero os socialistas galegos temos moitos motivos para sentirnos orgullosos polo moito que estamos a traballar polo noso país, dada a nefasta herdanza deixada a todos os galegos pola xestión dos gobernos anteriores. Unha xestión que, facendo miñas as palabras do presidente da Xunta de Galicia, pouco despois de tomar posesión, decía: Galicia estaba chea de buratos. Eu penso tamén que Galicia tiña o futuro secuestrado por un modelo caciquil e que, a tenor, por certo, dos últimos informes presentados polo Consello de Contos, dedicábase máis ao despilfarro, á vulneración das normas, para mantener viva a súa rede clientelar, que dotar a noso país dos instrumentos necesarios de progreso. Vamos a recuperar o tempo perdido. Estamos a recuperar o tempo perdido. Os socialistas estamos a sumar unidos todos os esforzos, cada un desde as súas responsabilidades, para encarilar a Galicia na converxencia con Europa e cos países do noso entorno. Compañeiro Pepe, esperamos, deseamos, queremos que continuedes co proceso modernizador de España, aumentando as libertades, os direitos e tamén a igualdade. Enfrente temos, desgraciadamente, un partido que leva máis de 3 anos confundindo a labor lexítima da oposición coa voracidade de gañar o poder a calquer prezo. Moitas gracias. Deixo vos co compañeiro presidente da Xunta de Galicia, Emilio Pérez Touriño. Amigos e amigas, síntome moi orgulloso de estar aquí. Síntome moi orgulloso de ser o presidente do Goberno de Galicia. E síntome moi orgulloso de dirixir o Partido Socialista de Galicia, que é a columna vertebral do cambio e da renovación deste país. Amigas e amigos, en agosto fixeron 2 anos da toma de posesión do Goberno da Xunta. E hoxe quero dicirvos aquí, nesta festa do socialismo galego, quero reafirmar que me sinto con máis forza, máis motivado que entonces para seguir levando adiante o rumbo deste país como presidente de todos os galegos e de todas as galegas. Sabedes cal é a razón de que hoxe me poda sentir aínda máis motivado, aínda con máis ilusión, aínda con máis determinación para seguir adiante na navegación e no rumbo do cambio? A razón sodes vos, os traballadores, os cidadáns, os militantes do Partido Socialista. A razón sodes vos. Gracias polo voso esforzo, polo voso traballo,
pola vosa dedicación e pola vosa confianza. Moitas gracias, compañeiros e compañeiras. Gracias a todas e a todos. Por certo, hai apenas uns meses, o 19 de xuño, os cidadáns de Galicia enteira, do mar e do interior, das pequenas e das grandes cidades, ratificaron a confianza e o apoio pleno ao proxecto que lideramos e encabezamos os socialistas, ganando as eleccións municipales e facendo posible que o cambio, a modernización, o progreso e o avance chegue a todos os rincóns da nosa terra. E iso sabedes que foi posible xustamente polas vosas ganas e pola vosa ilusión. E por eso te digo, Pepe, que este partido, o Partido Socialista de Galicia, vai a facer que, igual que Galicia contribuiu con alcaldes, contribuí con concelleiros e concelleiras e alcaldesas, contribuí co voto e o apoio e a confianza dos ciudadanos a ter un dos millores resultados nas eleccións municipais de toda España, o vamos a ter nas eleccións xerais para ganar as eleccións xerais en Galicia e en España no mes de marzo, porque as vamos a ganar, Pepe, claro que sí. Gracias, a ganar esas eleccións e a traballar. Gracias.